Pois que se realizara o sorteo é moi boa noticia, porque iso quere decir que hai unha mellora importante na situación sanitaria e que pouco a pouco imos volvendo á tan ansiada normalidade. En canto ao sorteo en sí, pois tocaron dúas boas eleccións como son Asturias e Melilla, donde Asturias pois ten un papel de anfitriona, xa que se vai a celebrar ali o campeonato. E igual que nos pasou na edición anterior, pois na Rioxa tamén foi este formato. Entonces, independientemente de todo isto, pois vamos coa máxima ilusión para afrontar esta primeira fase. Sendo conscientes de que temos unha selección con un gran potencial, xa que os clubs galegos están a traballar moi ben nas súas canteiras, pero tamén sabemos da dificultade que ten a competición, porque está formada por as mellores seleccións de todo o panorama nacional e por os mellores xogadores de cada comunidade. Tamén porque deixa moi pouco marxe de erro esta competición, este formato, porque en 2 partidos xogaste o pase á fase final e, bueno, temos que estar moi ben preparados e seguir na liña de traballo que temos desde fai 2 anos que nos foi tan ben. Por iso, pues, bueno, afrontamos este campeonato coa máxima ambición e responsabilidade posible para intentar deixar a Galicia no mellor nivel que se poida a nivel nacional.